En Cerdedo Cotobade hai canteira de campaneiros e aí tedes a Leo de 15 anos, tamén está Juan, Sergio e Mateo, todos campaneiros. E quero que vos fixedes aí en Mateo, que é o máis pequechiño, aí o tedes con 12 anos. Mirade como atende as instrucións fite pros máis maiores, mirade como mira pra eles pra non fallar en absoluto. Que gustazo de imaxe e de son. Catro campaneiros ben noviños e sobre todo orgullosos de manter con vida esta tradición tan bonita, canteira de campaneiros. Que ven falar disto, Roci? Dende logo que si, oiches, dá gusto velos, pero é que eles disfrutaron dese repenique das campás dende moi pequeniños, porque os levou o seu pai ou algún familiar, subiunos aí ao campanario e xa dende cativos lle encantou. Agora, como dis, están orgullosos de manter este oficio vivo, pero eles non lle poden dar todo o tempo que quixeran, oiches, porque claro, teñen escola, Son teñen rapaces. clases extraescolares, entón o que fan é aproveitar cando teñen as vacacións do colexio. Que fan? O seu mellor plan, ir á praia fluvial e despois subir ao campanario. E así é como soan as campás aquí na igrexa de San Xoán de Cerdedo. Leo, primeiro de todo, cóntame que toque estabades a facer. Pois agora estábamos facendo o toque de vísperas que se soe facer pois o día anterior á festa, a noitiña con fuegos para anunciar que pois o día seguinte é a festa. Nolos tres, os meus dous compañeros que están aquí máis eu, pois xogamos tamén a fútbol. Vos xogades ao fútbol, dicís que podes dedicarlle menos tempo. Si tuveras máis tempo, estaríades aquí máis con Leo. Sí, porque a ver, aparte de Leo noso amigo, gústanos estar con el. Pa veciñanza é moi importante porque como sempre pois hubo os campaneiros, pois é un honor, no? Pois lle gusta que soen as campanas a man e non mecánicamente. Había toques que se facían pola mañán que se chama toque de alba, Sí. da noite o toque de ánimas, que esos toques xa non se fan. Eran toques pa avisar máis ou menos pois, de que a xente viñera dos campos de traballar e eso, entonces xa non se Xa fan. temos outra vida, non? Exactamente, porque xa todos temos un reloj, xa hai teléfonos pa avisar. Mateo, por apariencia, penso que eres o máis pequeno. Sí, 12 anos. E que tal te sintes? Moi ben, porque ademais é pasar tempo cos meus amigos. Eu teño 13 anos. Empecé no verán de fai 2 anos. Viñamos aquí todas as tardes, despois de ir aí á playa fluvial, subíamos todos aquí a merendar. Tú mira que plan de bravo, eh. Esto é de película. E ademais, acompañado de teus amigos. E na procesión, pois tocamos as campás cando podemos, porque tamén o do Divino Ecce Homo temos que tocar coa banda a procesión, entonces non podemos subir aquí arriba. O sea, que tocades na banda tamén. Sí, tocamos na banda de Cerdedo. Os catro. Sí. Campaneiros, tamén músicos, sois Sí. protagonistas nas festas. Bueno, sí. A que idade empezaches a aprender? Aos 5 ou 6 anos. 5 ou 6 anos. Estabas empezando a primaria e tamén primeiro de campaneiro tamén, non? Sí. Hai toques diferentes en cada igrexa. Dunha iglesia a outra pois pode variar pois hasta o toque de difuntos ou o toque de festa e entonces é como identidade propia de cada iglesia. Xa nos conocemos fai desde que nacimos, porque nosos pais tamén son amigos, pasamos a maioría do tempo xuntos. E tú pensas seguir mentras poidas sendo campaneiro desta igrexa? Pois claro que sí. Sí. Mentras poida vou seguir que me gusta moito.